Isto debe ser por 42 ou 43. 150 anos de historia dan para moito. A banda de música de Chantada agocha tantas historias como músicos formaron parte dela ao longo de todas estas décadas. Antonio Rato é lenda viva, é un libro aberto onde atopar case 6 décadas de vivencias vencelladas á música desta insigne formación. En que ano empezou vostede na banda? Eu empecé sobre o 42 ou por aí. Por que empezou a tocar na banda? Porque me gustaba a música. E un día estaba a banda despois da guerra. E polo Coreo, o 38, por aí, o 39. Estaba a banda tocando e eu dixi ao pai, eu queria aprender a música. Falou co director, a número de outubro, já fui a clases. Estuve ali hasta que depois me deram um instrumento. Que instrumento empezou tocando? O clarinete. Sempre tocou o clarinete? Sempre. Bueno, toquei un pouco na orquesta chantadina, pero non era o meu. Entonces empezou... Cantos anos estivo? 55, 56. Por que escolleu ese instrumento, o clarinete? Porque me gustaba máis, porque eu vi os clarinetes tocar, me gustaban moito os clarinetes, queríame dar un saxo. Un tenor, eu era pequeno, e non o quixo. E depois, entonces, dixo o director, bueno, pois, que coño o clarinete. Porque as cousas a contra a voluntad non van ben. E collí o clarinete, despois estuve aprendendo por aí como pude. A banda case se desfixo. Quedaron moi poucos músicos, porque marcharon para Buenos Aires, Venezuela, Madrid, algúns tamén. E quedamos aí uns cuantos. Quenes quedaban daquelas? Pois quedábamos, daquelas ainda éramos 20 e pico. Pero despois ao marchar os outros, quedamos 12. Algún compañeiro que nos poida nomear? Podes nomear casi todos. Os dous Corrales, Pepe o Liceo, o trompeta da Arosa, Eugenio, e os Reixas. E que máis? A donde iba? Do Xiteu, o que tocaba o baixo, outro clarinete do Xiteu tocaba o clarinete, outro rapaz que era de Rabelas tocaba o clarinete tamén. E aí anduvemos 3 ou 4 anos, así os 12. Como se aprendía a tocar daquela? Aquelas, máis ou menos, porque non había director fixo. Entonces hoxe estaba un, mañá estaba outro, eu aprendi a tocar o clarinete. Unha sanfiza ali onde un señor que lle chamaban o Rampiche, que morreu. Ao pouco de eu ir ali, por tocar nas festas do Carmen, estaba un pouco tuberculoso. Por tocar as festas do Carmen, por axudar á banda, palmona. E pois quedei por aí con uns e con outros. Depois eu collei un método así de gordo, e aprendi as posturas, e aprendi aí, eu poñame só a noites inteiras, porque me gustaba moito a música. E empecé a darlle ao clarinete hasta que terminei. Pero aínda non hai moitos anos que parou vostede. Non, haberá 8 ou 10 anos hainos. A máis bonita foi desde que veo esta xuventud. Mellor pasábamoslo antes, porque andábamos a aire libre. Tiñamos muchísimas festas, cando éramos os 12. E pois, claro, veo a Vilaseco, tal Vilaseco. Dixo, hai que traer un director. E trouxe un director alá de Madrid. Ele era de Esperante. Pero un día viña, outro tampouco.
Dixo, hai que buscar músicos por aí, porque éramos 12, claro. Entón fomos aí a Castro, que había algúns, fomos a Lantas, fomos a Palas, a Monterroso, e xuntámonos 27 ou 28. Dixo, vale, hai que buscar outro. E un día había un que tocaba órgano aí de abaixo de Villaquinte, e preguntaban, este que andas por aí non sabrás dun director. E dixo-me a min, está o Jesús libre. E o Jesús estuvera xa aquí de novo, era moi bon mozo. Jesús Vázquez Lorenzo. Entonces fomos onde él, e veo, pagaballe 6.000 pesetas. 6.000 pesetas ao mes, non lle daba nada. Pero quería yo, non me tempo a chantada, quería. Empezou esta xuventude. Ao cabo de ano e pico xa éramos 40 e algo. Medrou aí a banda nesa época? Traballou moitísimo. Moito, moito, moito. Canto menos ganaba, máis traballaba. Son incontables as anécdotas tamén as dos tempos difíciles da dictadura. A verbenas non había. As verbenas formábamos no pueblo. A mellor viñan as mozas, eran moi pillas as mozas, e dicía, ti leva aquí, nos levamos aquí, outro enganchábamos, nos vámonos. E era para que era para a noite formar verbena no pueblo, e formábamosla. Porque ali antes, ás 9:30, 10, a Guardia Civil facía a festa. Íbamos ali, tomábamos no pueblo, os vellos bailaban tamén, e pasábamoslo ben. Pasábamoslo moi ben daquelas. E as piezas que se tocaban antes son moi distintas ás que se tocan agora, ou non? Sí, algo de diferencia hai, pero daquelas había unhas piezas moi bonitas. Nós xa as tiñamos gravadas, xa non nos veio falta papeles. A miña mamá era montañesa. E gustaba que eu fora a asear, non? Pero non podíamos asear, non viñamos a casa. En 6 días por aí fora? Mira como podíamos andar. Bueno, seguro que moceaban igual de ben, como eran os da banda. Bueno, mocear, ibas a fazer do que se podía. A branco se vai ben. Ora hai moita xente nova. Como ve o futuro da banda? Moi ben. Mira, que a xente nova non hai que meterse. Porque pode, estudien, nós antes estudiábamos pouco, porque non había con quen siquera. E algunha pieza que lle guste a vostede, si especialmente? Bueno, gustame moitas, pero a muñeira chantada gustame moito tamén. Cantas veces a terá tocado? Ui, non se contan. Máis de 200 veces, moito máis. Esta pieza atribúeselle aos que fundaron a banda, Sí, eso dicen. aos Ferraias. Que bonito é ser músico, verdad? Bueno, como non vai ser esa música alegra, tanto entristece como alegra, pero alegra moito. Eu xa te digo, a música a min traíame polo... Eu deixaba todo, non?